A lonxa de Ribeira convértese estes días nun fervedoiro de compradores, maioristas e minoristas que acoden cada día a este espazo para aprovisionarse de peixe e marisco. Precisamente esta afluencia fai repuntar os prezos. Mentres se ultiman os traballos de apertura da nova lonxa de Ribeira, que esta semana está a realizar o cambio de ubicación do pantalán de descargas, a actividade é frenética na vella lonxa, ata onde acoden embarcacións de boa parte da ría a facer as súas descargas. O prezo da ameixa na lonxa de Ribeira logra boas cifras na posa. O berberecho da Pobra cotiza máis de 5 euros e a ameixa fina de Palmeira a 54 euros quilo. A que non logra subir é a ameixa rubia de Ribeira, cuxo prezo oscila entre 6,70 e 7 euros e pico. Veñen venderos da Puebla tamén. Bueno, a ameixa rubia non ten moita calidad nestes momentos, vai de 6,60 a 7 algo. Sin embargo, a japónica da Puebla, o berberecho e a ameixa fina de Palmeira sí que repuntan bastante. A japónica está a 8 euros, o berberecho xa vai a 6 e pico, e a ameixa fina chegou a 54 euros a primeira parada de Palmeira. O chopo está en boa temporada e a un prezo elevado, chegando mesmo a 9 euros o quilo e o pequeno a 12 euros. O chopo non baixa, aí está habendo un montón de chopo, mantense no precio, está sobre 6,70 hasta 8, 9 euros o máis pequeno, chegando incluso o pequeniño de todo, o choquiño pequeno a 12 euros. O polbo, especie que deixará de pescarse o 19 de maio, continúa repuntando un euro máis cada semana e xa cotiza a 11,50 euros na primeira parada. O precio do pulpo, a verdad que o pulpo pecha o día 19 de maio, pero é que está repuntando día tras día, vese que día tras día, semana tras semana, cada semana aumenta un euro prácticamente, está nos 11,50 xa a primeira parada, e o pulpo dun quilo non baixa dos 6 euros, vamos, ten un precio estupendo. O percebe de Porto do Son cotiza a 25 euros quilo na posa e a centola a 18 euros, mentres o lirio e o xurel do arrastre apenas suben do euro. A pescadilla oscila entre os 3,50 e os 6 euros e completan o elenco de peixe e marisco desta rula.